Hola Carlos, que tal? Ti cando vas ao médico te duchas? Sí, eu non vou ao médico, foi moitos anos que non vou ao médico. Pois é que estaba deseando que te puxeras enfermo, porque ti presumes de ir á pista de atletismo onte que fuche 2 veces, pero é un costume moi saudable, pero tamén é saudable despois de ir correr, lavarse un pouco os aleróns, porque senón cantan bastante. Eu penso que comparezo a Tizón porque está a teu lado e acabas de facer un striptease aí fai 5 segundos amosando o teu corpo serrano, pero isto bueno, e que me digas ti eso. Entendo que estamos grabando, está vendo todo o mundo. Pero que antes todos os días, entonces todos os días. Eu dixo todos os días, porque se vou correr todos os días, non todos os días, é unha obligación que tenho. Se non é mellor, non. Pero non son médico tamén, non? Porque son médico. Sí, sodes unha parella increíble, ahora mesmo un veo con rayas horizontais e outro con rayas verticais. O máis interesante que con rayas verticais porque sabes que a raya vertical é de gafa, non? Pero ti A ti se ve que non... Ti tamén eres moi inteligente porque ves de blanco impoluto. Non, porque eu vi de outra forma, estabas ti con minha muller, fai un ratiño, me dixese que non podía venir, pues unha lámpara de esa, pero vamos a... Non máis da que ter unha lámpara, pero ese que sí que... Imos ao chollo. Hoxe imos falar Se carello un 100% de efectividade. de 2 películas. Evasión ao Vitoria, de actualidade tremenda. Unha película sobre fútbol, porque o fútbol está de actualidade por ese mundial. E enlazando con esa evasión ou Vitoria, falaremos tamén da Gran Evasión. Unha película de 1973 que está considerada como unha obra mestra do cinema de aventuras. Ti que comentario Do tes cinema de aventuras. en canto á Gran A Evasión? de Mabel. De aventuras bélicas. Non é contradictorio. Aventuras en todo. É aventura, Tiburón de que, por exemplo, Tiburón que tipo de película é? De que xénero é Tiburón? de terror, de terror. É de aventuras, Tiburón, perdón, que se digo. Sí, pode ser. Entonces vale igual, foi dentro de todo. A ver, claro que é unha película de aventuras, é unha película bélica na que non hai ninguna batalla, ninguna loita. Fíxate ben, é unha película bélica de 3 horas, e nesas 3 horas non hai unha sola batalla, nin unha sola loita de disparos. O que destaca da película, Vamos a ver, o que destaca a crítica da película. Escoita, fíxate nese detalle, non sei se... Sí, además, Entón xa podes decir o que diría a crítica, a crítica da película destaca o seu excepcional ritmo, a súa inesquecible banda sonora de Elmer Bernstein e as brillantes interpretacións dunha repartición estelar eloxiando como combinan entrecemento, tensión e camaradería ao longo das súas máis de 2 horas e media de Levanta a mirada un momento. Para min, as 2 horas e media de duración quizás sexa Dura máis de 2 horas e media. 2 horas 50, creo. Eu creo que é un hándicap porque co paso do tempo, claro, de 1963 hai 60 anos, 63 anos, van máis exactamente. Co paso do tempo vese que ao millor lle sobraba 1 hora de traxe, non? En que ano naciste, ti? Eu no 1962. Un ano antes que a Gran Eu Evasión. dixera, bueno, xa vamos a fuxer todos ver que se naceu, hai que escapar dele. Entón é unha especie de informativo, para que toda a xente sepa que nos escapar de todo nacemento. Pois imos escoitar un fragmento desa banda sonora de A Gran Evasión. Música mestre. Pois esta banda sonora de A Gran Evasión é imborrable, dese mestre Elmer Bernstein, e o tema principal, esa marcha mítica, converteuse nun dos himnos máis tarareados da historia do cine. Sabes como é o tarareo? Saberías tararear, a ver? O ton alegre. Pero como é? A ver, sabes si sabe? No, eu agora así de tararear de... Ti sabes, ti? No. Sabes ti, Eu non sei, pois iso por isto non... Pois iso, o ton alegre que contrasta porque a diferencia de outros dramas carcelarios, a música é vital, optimista, parece que transmite un desexo de liberdade. E este Bernstein, ademais de crear esta banda sonora da Gran Evasión, creou tamén outras bandas sonoras
de outras películas míticas, entre elas unha da que falamos aquí xa en Sardiñas e Xurelos, Os Sete Magníficos. Os Sete Magníficos ten moitísimo que ver con esta película. Porque o mesmo director, John Sturges, é o director desta película. O plantel, hai 3 actores que son 3 dos Sete Magníficos, que son, sabes quen son? Charles Bronson, Sí. o segundo, os outros dous non me dou conta, cales son? James Coburn e Steve McQueen. Steve McQueen. Claro. Te xente conta que Steve McQueen é o protagonista da película. Sí. Igual te quedas dormido esa parte, pode ser, que non digo nada. Sí. No. John Sturges era director. Por que muchas buscas esa complicidade de Tizón? Tizón está no segundo. Porque para min Se din algo, aguanta o rollo, mantén a mirada. Ahora sí que se mantén a mirada. Tizón foi profesor de cine. Entón, De medios audiovisuais. Para min é un mestre. Entón, sempre miro para él para ver Tizón é unha referencia vital. se aproba o seu xesto o que estás dicindo ou vai un... Que John Sturges é un director, para mí, infravalorado, non é ninguén o coñece, é un director de películas moito western, moita de bélicas. Conspiración do silencio, o presente silencio. Pois en ese sentido parece un peliculón espectacular de Tracy. Sale Ernest Borgnine, Lee Marvin, esa película me encanta. Habría que verla porque é o rollo dos japoneses cando foi o Pearl Harbor, despois. Pero logo ten unha película, ten, por exemplo, Moonfighting en un pico real, esa Duro de Titanes, la de Kirk Douglas e Barraca. E ten unha película que é moi descoñecida que me encanta, porque que neste programa estamos facendo moito western, e o western non é un xénero que se en día, pero para que recuperarlo. É unha película que chamase El último tren de Gun Hill, que é de Anthony Quinn e que das un duelo, unha tete-a-tete impresionante, e tamén de Joe é un director moi, digamos, moi impactante, non sei corte, moi aparte de un director que fai películas moi corais, porque os Sete Magníficos había un montón de xente, esta tamén, está rodadas en un panorámico, un formato moi panorámico, é un especialista en facer películas corais, podía ser decir. Falamos ao principio de a Gran Evasión como unha que viña a conto de Evasión ou Vitoria, porque Evasión ou Vitoria pues, ten esa actualidade. Xa acaba, xa recontando. No, ainda vamos volver a logo. Pero Evasión ou Vitoria gustaríame comentar que está baseada nuns feitos reais. Un partido da morte que foi entre un grupo de prisioneiros de guerra ucranianos soviéticos organizados como unha equipa profesional chamada FC Start e soldados da Wehrmacht. E os xogadores soviéticos Wehrmacht. Os xogadores... por ofenderte. No. Eu xa che digo sempre que aspiro a excelencia. Os xogadores soviéticos... Que cada día... Non te gustas de ser un a más. E cada día que amanece el número de tontos crece. O sabe? Sí. Non, non lo sabía. Perdón. Os xogadores soviéticos derrotaron os alemáns e isto xa non é asunto de broma, posteriormente foron torturados e asasinados. Todos non. A maioría. No, a maioría tampouco, porque estive lendo onte. Hai unha lenda que esa historia o Star, o Fútbol Star que montaron, está formado por xogadores de Lokomotiv e de Dinamo de Kiev. E fixeron, foron xa cando no proletarios estaba Ucrania, non sei de que estaba. E fixeron unha especie de panificadora número 1, chamábase, e aí montaron o equipo de fútbol este, pero fixeron moitos partidos con equipos ucranianos e con equipos alemáns, claro, o último partido ganaron 5, no primeiro momento unha paliza, o último acabaron ganando 5-3. E logo do partido, as represalias non foron inmediatamente despois do partido, foron ao longo, unha chamada despois ou dous, e non mataron a todos, mataron a... Creo que deportaron a varios, mataron a... Pero bueno, con que mataron a uns era unha locura. Mataron a 6 ou 7, non foi un rollo unhas represalias que os mataran, non os fusilaron, como foi na película anterior, que mataron, bueno, xa volvemos outra vez de grabación. Non mataron a todos, pero ainda así foi unha desfeita, porque mataron a 7 ou por aí. Logo de haber sufrido unha derrota fragante. A película, por exemplo, que ten un final feliz, ten nada que ver coa película, o proxecto real que estaba a ser. Claro, na grabación moderada. Claro, por eso, a veces tiene aquí un director como John Huston, siempre hizo buenas películas, fixeron esta película de San Victoria, que están, a meu gusto, bastante mala. John Huston hai unha cousa que se chama pecunio, a pasta que faz por dinheiro. Sí, películas comerciais. Sí, as películas que sirven para sobrevivir, películas que... Hai actores e directores, sobre todo, que facían películas para poder
permitirse logo facer o que quería. John Ford facía westerns, perdón, cuidado que te quedas sin recursos, figurín. John Wayne facía películas de prestigio, digamos, propio, pero facía westerns para poder permitirse facer o home tranquilo, a fixo porque podía permitirse facela porque facía western, porque facía por Apache, Río Grande, ese tipo de películas permitía que John Ford fixera películas que, claro, permitía que fixera películas que, claro, un pouco la última fixo de, como se chama, último? Megalópolis, esa ten que ser 20 minutos que vendeu os viñedos que tiña en California para poder facer está ben, non digo nada, que o amor ao arte propio, pero joder, máis ben o amor propio, máis que o amor ao arte propio, pero esa palas agora está despacio, podedes decir que estás compartindo un micro a mover o... Pero vamos a ver, cando te digo unha cousa, podes facerme un mínimo de caso. Sí, non fai un puto caso. A ver evasión ou victoria. Sí, alegría. Se xuxide a todos os que amamos o fútbol. Sobre todo a ti, que é un partido que non foro deportivo en 20 anos. Preguntarnos que elexiríamos, si gañar aos nazis ou correr a liberdade. Porque gañar un partido de fútbol é tamén de alguma maneira sentir unha liberdade case espiritual. E así o interpretan os xogadores desta que disputan ese partido, que efectivamente ten un pouco un final feliz, un pouco naif nese sentido, porque os nazis parecen naif porque es un pedante, os nazis parecen hai nazis bons, nazis malos. Entonces está a mesma idea de organizar un partido no que se enfronten unha selección alemá e unha selección formada por prisioneiros de guerra, pois tamén xa é un pouco... Non, pero está todo moi declarado. Imagínate, te acordas, vos acordades, aí sona a marsellesa, tío. Sin embargo, non produce ningún tipo de emoción. Por ver de Casa Blanca, todo un propio día. Sin produce emoción. É todo moi prefabricado, todo. O gol de Pelé, incluso, a chilena é un pouco... Estar mal recreado todo, estar mal recreado o partido, de todo. Non te emociona, non entre a fuxida igual, tiene que pensar igual. A ver, porque John Huston tiene ni puta idea de fútbol. Esta película se sonaron los Pelé, Ardiles, Denia, que é un polaco super mítico, non o coñeces nada, porque ti que falas de fútbol, se non che gusta o fútbol. Outro día, mira, vamos a ver, ahora se me tente. Vamos a ver, outro día, vamos, foi ao final do Mundial, tía bicha, final do Mundial. A ratos. Bueno, pero porque eres un referente, non é esa normalidade. Me gusta o fútbol en compañía. Bueno, olvida a pregunta. Outro día foi ao final do Mundial. O final do Mundial non é un acontecimiento futbolístico, é un acontecimiento global en todos os sentidos da vida. Veuse logo que foi unha ferrol, vi un ambiente que había, un movimento de masas que xerou este partido, pero isto non é un partido de fútbol. É algo que vai máis alá. Entón, amigas, que se gusta o fútbol, cando non viche ese partido, o minuto 70 foi dormir. Foi dormir no minuto 70. Vamos a ver, a negra con Argentina. Iba con Argentina. E logo campeón, porque como é Milei, iba con Portugal. Claro, foi indo con todos que iban a perder. Que non só aquí a bandeira de España, non se trata de que o fútbol, se gusta o fútbol, porque outro día foi unha referencia que hai un momento histórico. Pero o partido, como partido de fútbol, foi malo. Foi un repaso absoluto da selección española que o fútbol, que amosa o que é o fútbol global. Pero foi aburrido. Ti acordas da naranja mecánica, o que era a naranja mecánica? O fútbol total. Pois España ahora mismo fai eso. Que, por certo, os argentinos tamén practicaron un xogo duro semellante ao que acordeaban os nazis na película. Os argentinos eran os pilares. Os argentinos conseguiron algo increíble. Os nazis odios todo o mundo, non? A historia. Os argentinos conseguiron o consenso global, que foi que todo o mundo, quitando probablemente Israel, porque Argentina ten un problema moi próximo a Israel, todo o mundo celebrase os goles de España. Cracovia máis en que me quedei flipado. Palestina. Pero non, Palestina, se entendes, pero Cracovia, distribuíse en Cracovia, era unha plaza impresionante, toda xena de centro, como se fose Madrid. Pois sempre o vilán, sempre ten que haber un vilán. E sempre vamos a levar simples. Se non temos problemas entre nós, e de repente hai unha persoa que os tres aborrecemos, todo mellorará entre nós, porque o votaré contra porque queremos ter unha outra persoa. Imos escoitar outro tema mítico dentro das bandas sonoras de películas. Antes de nada, poden aprender a trofeo, porque está por exemplo, el puente, campeón do mundo a tontería. Outro tema de El puente sobre el río Kwai, música mestre.
Pois, outra das... O amante do fútbol. Volvendo a falar da Gran Evasión, que era o que nos reclamaba antes Carlos, outra das críticas desta película é que amplifica o papel do prisioneiro dos Estados Unidos, o personaxe representado por Steve McQueen, cando en realidade os organizadores da fuxida real foron os británicos. Tamén lle achaca unha certa idealización da guerra. Steve McQueen o meteron con cazador porque non queda para ter un chanson. Steve McQueen me desgarra. O tío que consigue todas as movidas, sabes que non se os digo? Sí. E os meteron os dos porque era unha película menos norteamericana, entón teñen que meter un rollo americano para que pinten algo, porque realmente esta evasión que foi real, foi unha evasión que creo que convocaron a 200 persoas, 2 prisioneiros para que saíran, al final conseguiron 76, creo, e de aí sí que morreron 50. Ellos mataron. Por esa película, cando remata, esta película está dedicada aos 50 persoas que morreron nisto, é real, non está totalmente mitificado todo, non é así, non foi como foi e tal. Hubo 3 supervivintes, que realmente na película hai 3 que son James Cowboy, que pasa a España, e logo James Rosso e tal, que tamén consiguen chegar. Pero realmente hubo 3 sobrevivintes, os demás volveron ao campo e morreron 50. Foi un fracaso absoluto. Pero a película fai unha certa idealización da guerra. A película está idealizando a escena da fuga da motocicleta, que parece máis pero a película é toda moi como se fose un xogo, facendo o túnel, o tirar a terra, todo outro as triquiñuelas para conseguir as cousas, pero hai un punto de inflexión nesta película, que é un momento no que te das conta de que non é un xogo, que é cando morre Ipso, o escocés, contra a alambrada, o metrallan ali. Aí daste conta que a película realmente non está xogando. Pois, eso. Falabas de Steve McQueen. Steve McQueen era un piloto consumado. Da fuga de motocicleta, que parece eso, máis propio. Sabes que o fixo Steve McQueen en todo, este ano doble. Sí, especialista. Salvo o salto que fai coa moto aí, o fixo o seu doble. Pero era tan bo piloto Steve McQueen que os propios tíos, os alemáns que os perseguían, non eran capaz de seguir. E hai unha estea que creo que está el mesmo facendo de alemán perseguindo-se a si mesmo. Fixeron un montaje. Imagínate, un momento da estea da película, Steve McQueen se persigue a si mesmo. Pero por outro lado, se persiguen as tonterías a si mesmo. Por outro lado, no balance positivo da película, hai que dicir que logra narrar a historia con gancho e magnetismo, e que as escenas finais son memorables. Foi un fracaso, pero os objetivos deles eran escaparon, ese caso foi un éxito. E depois os recursos que os nazis tiveron que malgastar tratando de localizarlos e detelos. Entón, é un canto a libertad, non? A película, un canto a resistencia. Un canto a Alicia, un canto a libertad, sí. Hai unha cousa que eu sempre me pregunto, vamos a ver, estás un campo de prisioneiros que non é un campo de concentración e ni moito menos un campo de exterminio, que non é o mesmo. Non é un campo de traballo, nem nada, é un campo de prisioneiros oficiais e tal. Sí. Estás aí, de puta madre, con comida, tes tempo de esparcemento, non tens que facer nada, estás en boas condición, e te metes no Berenxenal de fusión, me quedo ali. Eu intentando que son un patriota como a ti, pero eu me quedo ali. E que coño vou votar un patriota? Non fixen nin a mí, non sei patriota. Imagínate, non te quedabas aí, nin fusilas. Te intentabas fusil dese campo? Seguramente non. O sea, se te poñen viña, xa flip. Dice como destilan o alcohol, non? Bueno, sabes que como destilan o alcohol. Hai un caso dun preso, que este é un caso real, que é dunha persona de Fene, o pai de Franqui, o que tiña o cine Fran Laza, que se estaba preso despois da guerra na prisión de San Cristóbal en Pamplona, houve unha fuga e abriron a celda e ofreceron fugarse. El dixo que non se fugaba porque tiña estaba sin comer de moito tempo e tiña unhas condicións de debilidade extrema e non se vía con forza suficiente. A prisión de San Cristóbal está a 50 km ou así, e na reta da fronteira de Francia. El non se vía con forzas suficientes para facer eses 50 km a pé. Entonces quedou na celda, e grazas a eso salvou a vida. Os 800 que se fugaron mataron a todos. Creo que solo chegaron a Francia 7 ou 8. Foi unha película sobre eso, porque é máis espectacular que o último. Hai non sabía. Pois hai varios libros sobre a fuga de San Cristóbal. Aí estuvo unha fuga moi famosa. Moi famosa. Na prisión de San Cristóbal.
Pois imos escoitar outra música, neste caso, que unha música que foi adoptado como himno do Liverpool en 1973. We'll Never Walk Alone, música mestre. Esta canción... We never walk alone, será walk. We'll never walk alone. Walk alone. Será walk. No, walk. Pronunciase en inglés, non se pronuncia ben. ¡Osse! Madre mía! ¡Oh, my teacher, Irvich! Esta canción... Cada día es mejor, el mítico Safir. Esta canción, que foi adaptada, como decíamos, como himno do Liverpool, na súa orixe non tiña nada que ver co fútbol, pero logo foi adoptada como himno do Liverpool, que ata cantan agora, e tamén a cantan a afección do Celtic, de Glasgow e do Borussia. Tiña varias opcións de decir unha canción, porque non é música, normalmente, por unha canción que se facer. Entón tiña varias opcións, non sabía dunha, claro, e dixe, non vou poñer un equipo español, porque hai moitas opcións, o Deportivo, Celta, tal, Madrid, Barça, o que queires. Pero non caí en que tiñamos aquí a un escritor dun himno legendario de varios. Bueno, sí, de varios. Modestia aparte, pero hai un en particular que afectanos moi directamente a mí aquí, que é o himno do Sociedade Deportivo para yo. Para yo. A ver, ese só. Que escribís a letra, non? Non escribía, Pois xa está. Se non interesa a nadie, ninguén, non podes falar deso, non sabe que tío a letra do himno. Porque ainda non está feita a música, entón teño que cortar no vídeo isto cando falamos. Non tens que cortar. Bueno, este himno é super fixo a letra do... É moi emocionante este vídeo, non dirás que non, un vídeo mítico. E imos con outra canción mítica tamén, un dos temas instrumentais máis icónicos, recoñecidos. Podemos facer programa só de música, non falamos nada, así que... Da historia sí, que sí, figurín. Carros de Lume, música mestre. Pois o creador de Carros de Lume é unha canción, un tema composto e grabado polo músico grego Vangelis en 1981 e creouse especificamente para a película homónima. Unha película que narra a historia real. Es que é a mesma historia, é o mesmo que los... No, pero todo non sabe, non temos que ten o mesmo nome, homónimo. Joder, eu que iba a chamarte, hoy busqué un adjetivo novo para ti, pensemos en silencioso, porque ahora mismo estás deslumbrado, por eso yo hago para ti solo. Iba a chamarte Ana Boleno, que non que dice Ana Boleno, que non tens moita cabeza. É un ben decir, non, Ana Boleno. Comer potente. Xa o coñecía, pero é unha cousa de... Carros de Lume narra a historia real de dous atletas británicos que se preparan para os Xogos Olímpicos de París. Que empezar a fazer o programa de pasarse ahora de información cojonudo. Perdona, campeón, ou sou campeón, mellor dito. De la Bella e Aso. Que quedache de número terceiro. A ver, Ana Boleno. Conseguiche podium no Festival dos Carros. Pero por que escolliche esta canción de Carros de Lume? Coño, porque é unha falada épica do deporte. Precisamente de Barça Victoria, xa sei que é un pouco de cartón pedra todo eso, pero é a épica do fútbol que non o consegue nin de longe, porque é un problema, porque os asesores da película Pelé xa che dixen Ardiles, Bobby Moore, con esta película sale Pelé, que é agora Pelé, Bobby Moore que foi campeón do mundo cando era o capitán da selección inglesa no 76, sale Ardiles que era uns campeóns do 78 de Argentina, o sea, sale Van Mils ou algo así, sale Denia, hai moitos xogadores profesionais, moitos polacos, non tienen ni puta idea de Houston de fútbol, ni instalaron xa de allá. E logo instalaron que non ten idea, foi ser un porteiro internacional en 2 días, un pouco máis realista, a ver, hai cousas que non... Pero o cine non é realismo, a veces. Pois imos poñernos outra máis, outra canción máis. Tira. Para poñernos en ambiente a banda sonora de Evasión. Estou pensando, se te chamase Ana Boleno e poñe masculino,
sería Ano Bolero. Que non sei se parece mal. Imos Ano, pode chamarte Ano. con Evasión Sí, que te sigue o Vitoria. Música mestre. Veña, dale. Esta canción de a banda sonora de Evasión o Vitoria foi composta por Bill Conti e mete na película Eu compositor sonora de rock. pezas moi emotivas e militares. E unha das cuestións que eu creo que merece a pena reseñar da película, ademais dese protagonismo de Pelé, de Bobby Charlton, de Bobby Moore, a radio, o papel da radio, porque a radio aparece retransmitindo o partido. O locutor ten un brazalete co símbolo nazi. O locutor, cando interesamente, aplausos aí. Sí, un rito especial. Hai un rollo de... Porque a película nos fala da importancia da propaganda na guerra, que o sabemos agora na actualidade, pois a guerra de Estados Unidos con Irán. A propaganda é crucial. En calquer conflito bélico continúa a ser crucial hoxe e tamén o era na Segunda Guerra Mundial. Esa época a radio, pero medio de comunicación máis eficaz. Máis eficaz porque era o de que tiña unha maior audiencia. Pero hai un detalle curioso tamén na película Evasión o Vitoria que detectou o profesor Tizón ao vela, que a primeira muller aparece no minuto 60. Sí. Ou seja, que hai 60 minutos. Que non aparece e non se perdía nada. Que non vemos. Pois non aparece ningún. Non aparece ningún. Es que non hai mulleres. Non aparece ningún. É que os produtores querían meter na grabación, querían meter mulleres porque tiene que haber un papel, porque tal e cual. Plan machista total. Claro. Yo non estudios negouse porque decía que rompía a armonía da película e a dinámica da película. Teñen que porque, o sea, se o guión non requiere a presencia de mulleres, pues nada, porque non aparece eso. Pero se tiene que ser imposible eso. Xa che digo. Dentro do que falábamos antes de que hai unha versión dulcificada da guerra neste Evasión o Vitoria. Sabes que vos hai que ter unha versión dunha película do 61 húngara que fixeran que era parecida a historia, que chamábase Dous tempos do inferno. Para que eso non o sabías? Non. Moito buscar, ao final, mira. Pois os nazis Pero non levo guión. aparecen preocupados por o cumprimento da Convención de Xenebra. Algo que, por exemplo... Eso facían permanentemente os nazis. No. É que aí se estás falando, aí se notase moita diferencia entre a Wehrmacht, o exército alemán, que teñen uns valores, o director do campo de concentración da Gran Evasión é un tío incluso máis bonsido na Gran Evasión, ten outro tipo de criterio, e aí notase moito cando está un tío das SS ou da Gestapo e cando está un tío da Wehrmacht. Hai outra forma, é outro mundo. E sabes que hai un actor que comparte, sabes que teñen en común as dúas películas? Que hai un actor que sae nas dúas. Pero eso sabías? No, e cal é o actor? Non tiene esa peli non sei que, George Michael, ou sei que era un actor mitad australiano, mitad lituano. E ese actor fai de cando levan a Richard Attenborough ao principio, que o deixan ali e van un tío da Gestapo que leva unha cazadora, unha bardina de coro que xa é o paradigma do tío da Gestapo. Vas de busconta. Sí. E logo é o director o que leva un parche, o director do campo de concentración, do campo de prisioneiros de Evasión o Vitoria. É o mesmo actor. Unha curiosidade. A que logo digas, como sempre dices que non aporta nada, que sempre, sabes que este tío petit comité que te pon a parir, hai que decirlo na radio, non hai que ter... Porque di que ti e eu estamos de palpalote co que o único damos de información que eu fago muchos cariños que ti non das para moito, que te por pena, é así, é un cabrón. Non, é un cabrón, pero non o diga, o sea, de que teña razón non o diga. E non me digas a mí que sabes que se teño ventilador e poño aquí na radio. Pero o tema da Convención de Xenebra, os nazis aparecían preocupados formalmente pola Convención de Xenebra, pero nas guerras actuais, por exemplo, Israel despreocúpase totalmente da Convención de Xenebra. Pero eso tengo que fusionar o aire libre todo día. En cambio, en Museo Vitoria sí cumplen a Convención de Xenebra. Pero eso é unha certa versión dulcificada dos nazis, tanto os nazis non se caracterizaban por cumplir no campo de concentración como no partido de fútbol, que parecen soldados vos, ainda que dan leñas. As películas da Segunda Guerra Mundial
Aí cabe o heroísmo, cabe todo eso. Pero, sin embargo, nas películas do Vietnam, aí sí que non cabe o heroísmo. Todos antihéroes. A mí me gustaba máis as películas do Vietnam. Hai unha película, si queres, a ver, está claro. Sobre todo, a ver, que El cazador. Estados Unidos, sí, de esos armas, cazador, la de Robert De Niro. Pero hai unha, está claro que Hollywood pillou, está en unha época que Hollywood fixo moitas revolucións, mitificando a Segunda Guerra Mundial, fixo 12 el patíbulo, o Sorreo Coey, El día más largo, esta, pero hai películas de Segunda Guerra Mundial que igual alucinas es veis. Hai unha película rusa que se chama Masacre, ven e mira, Masacre, ven e mira, que igual te fai plantearte ese concepto que desde que está moi justificada a Segunda Guerra Mundial. Esa película de la década dos 80, creo que é unha barbaridade. É ao punto de vista dun rapaz que se alista no sector ruso, soviético, e ao punto de vista que as alvesadas que fixeron as SS na Ucrania, por exemplo. Entón, as películas que sempre é verdade que a pilla novena, pero joder, que Vietnam o pilla a década dos 70. Os 70 é unha época máis no que o cine cambia. O cine moderno din que cambia cando con o hombre que matou a Liberty Balance. Din que hai distancia entre o cine clásico, con moita impresión, entre o cine clásico e o cine moderno. E agora nos 72, o hombre que matou a Liberty Balance. Pero nos anos 70 o cine, a partir do cine, mira, hai unha película do Vietnam que se chama Boinas Verdes, de John Wayne, que é super reaccionaria, o peor. Esa película é o peor, a masacrado, porque é a apoloxía do militarismo, do norteamericano e tal, pero o 99% das películas, Platoon, El cazador, hai un montón de películas de la guerra de Vietnam que son, pues son brutais. E a Segunda Guerra sí que non pasa eso, pero logo fixeron películas que sí que pasa. Pero non sei como... Pero Masacre de Ben e Mira, te seguro que a teño, Pero Vicentes non se coñece. Non se coñece. Bueno, sí que se coñece, pero un poquinho así de culto. Pero bueno, é moi bestia. Pero é verdade que aquí... Tranquilo. Non digo, te balanzas, relaja. Pero disfrutamos aquí relajados, como copón, xa me viste todo. No, pero hai que disfrutar. Tienes un problema que non disfrutas da vida. Todo bebé rápido, todo rápido. Hai cosas que se fan lento, se disfrutan máis. Imos falar agora que sí, de disfrutar da vida. Porque aquí o mestre... la bronca que me botaxe o mestre Carlos Sardiña... Un momento. Escolleu... No, primeiro, deixame falar a mí, logo falar. Xa me venzo con todo o... Hoxe falamos de La Gran Evasión, de Evasión ou Victoria, entón o mestre Carlos Sardiña escolleu para a despedida unha canción dun álbum que se chama Fuga, e que na canción fala tamén de fuxidas. É unha canción de Luis Eduardo Aute, publicada en 1981 no seu álbum Fuga, e a letra narra con moita ironía o reproche dun amigo, o Toni, a outro que decidiu abandonar as canalladas da vida nocturna e a solteiría por mor do amor. Por que escolliche Mira que eres canalla para escoitar neste episodio? Primeiro vou facer unha alusión como pasou onte. Onte chamoume para preparar o de hoxe, para quedar. E me di, pero por que pusiste lá? Porque este habla en castellano cando está en Periferial. Sí, Francia fala en terceiro. Francia fala aí, Francia. Xa sei que tes 2 anos despois de non va a estar sobra. Para Francia. O sea, para hacer de que Napoleón, que me di, porque fala así, é que aquí a xente non o coñece. Pero por que puxo esta canción? Xa é un error, non sei que digo, joder, pois por esto, porque fala de unha película de huidas, que la huida de San Peckinpah e Steve McQueen, e logo di o de saborear a vida, vivir o momento e todo eso. E o que tens que fazer, outro día fixemos unha festa ali na unha historia que fixemos, que matamos con un montón de xente. Este tío foi a festa, chegou o primeiro e se foi o primeiro tamén, pero que se foi antes de empezar a festa. E unha cousa que diste, pero vamos a ver, e fui a dormir, que me di que foi a mil movidas. Ten horario con plan B. Pero como se vai a dormir? Fui con pinche del Covenera, non sei onde coño se pongo a veneración que ten por él. E se fueron os dous, aí a hurtadillas, con nocturnidade, pim pam pum pam pim. O xente me preguntan aquí que non sei. Pero si a tomar algo, non, foi para cá a dormir, ás 10 da noite, un sábado. Verá, unha festa de 60 persoas. É moito. É unha cousa que di que ti faz o mesmo. Ti faz o mesmo? Non, as 12. Joder, non é unha locura. Ti é 12 como Felicienta. Claro, o problema é que Felicienta transformábase no peor, despois todo.
a calabaza, este que se transformará todo. Pero no saber, igual é o motivo porque se vai por pronto, pode ser, se é así ou agradece. O sea, que está ben feito. Carlos Sardiña. Sí, en Abolé, ¿no? Mira que eres canalla. Sí, sí, sí.